Falei hai un par de días da novela La insoportable levedad del ser. Eu traballei en 2 compañías aseguradoras. Eu facía un chiste que case ninguén collía. Sobre o seguro de vida. Cubre isto, tal, morte, discapacidade, o que sexa, pero non che cubre a insoportable levedad do ser. E este chiste normalmente a xente non entendía, o cal é unha pena. O seguro de vida podes pagalo e non che cubre o momento no que mintes, no que traizoas, o momento no que te autoenganas, o momento no que enganas a outra persoa. Non che cubre a deslealdade, a traizón que cometes, o mal que fas. Iso non se pode pagar. Non hai aseguradora nin reaseguradora que che cubra iso. Logo, iso é exactamente o importante. O que cubre o seguro de vida moitas veces é o propio fallo do sistema. Ti morres e deixas cargas. E todo aquilo, a insoportable levedad do ser, que non che cubre a póliza, é exactamente o máis importante que ti des. Non importa se tes nicho, non importa se te mataches nun BMW de la hostia ou nunha bicicleta que andaba mal. Sí. Importa iso que ti fas entre o teu discurso e as cousas que ti fas de cara ao mundo. Hai un mínimo espazo que eu creo que é o que eu chamo o tempo fondo, a eternidade, o lugar da saudade como a concepto filosófico e político tamén. E ese lugar entre o teu discurso e o que ti fas pode ser unha liña pejadiña onde se sostén a túa historia, logo o teu propio sentido existencial. Pode ser unha liña que é a liña da túa vida, ou pode ser unha fenda. A veces entre o que ti dis e o que ti fas hai unha fenda. A veces é unha fenda pequena que podes reparar, que podes saltar, que podes explicar para ti. E a veces é unha fenda longa. Vidas onde non hai saudade, non hai eternidade e non hai esa liña pola que camiñar. Vidas sen tempo fondo. E a vida é tempo. O tempo que tes para crear esa liña ou para crear esa fenda. E esa fenda é o teu vacío existencial. Esa fenda, cando a alongas, miras e caes. E caes nese nihilismo do que eu falo. Porque o teu discurso é o que ti decides cada día da túa vida ser e non cadran. E se non reparas iso, cada vez están máis lonxe. Iso é unha cousa que eu vexo hoxe na sociedade e que a ven case todas as filósofas e filósofos que están hoxe escribindo, falando disto. E así o vexo eu. Se a liña permite camiñar por ela, é saudade, é sentido existencial. Se é fenda, é o teu propio vacío.
unirse a persoas así é botarte pola fenda abaixo con eles. Isto é certo. E respecto do amor, tamén pasa que todo o mundo entende que aquilo que eu digo, que é o amor, é así. E despois deciden non vivir así. E cando eu cadro ese discurso, que podo plantexarlle a alguén, estas son as cousas que eu valoro, son os meus valores, son o que eu entendo que é correcto. E ademais vivo de acordo con iso. E persoas que van aí ca súa fenda, pero sen mirala, e din, por exemplo, que eu son complicada. E falan de simplificar. E simplificar complica todo. A vida, o amor, que o amor é a vida, non? É como nos relacionamos, é complexa, porque o ser humano é complexo. Complexo non é complicado. O complexo é rico, ten matices. É aventura, incluso. E é unha intensidade que non é dopamina. É potencia vital, que é o que nos dá a saudade. A saudade é o que fai que teñamos potencia vital. Ou seja, que é unha intensidade que ten que ver coa gana de existir. Mais aló de vivir, existir plena, enteira. Cando as persoas simplifican, complican. Complican e perden a complexidade. Mas a complexidade é propia do ser humano. Logo perden a humanidade. Deshumanízante, porque se deshumanizan. Viven con esa fenda, tentando evitar mirala. Hai persoas que lle chaman superar algo ou superar un mal momento a conseguir evadilo sen que se cheire moito a merda. A ser posible, deixancha no teu campo. E iso non é superar nada. Iso é ignorar. Logo, ignorarte. Ninguén pode dicir que está mirando por si cando decide ignorar o que provocan os seus actos, o que provoca a súa forma de estar no mundo. E cando botamos a man á cabeza, porque hai guerras, porque hai violencia, porque hai apátridas, porque hai tantas cousas inxustas no mundo, iso é o macro daquel micro de como nós decidimos estar no mundo. Mira a túa fenda, mira se iso que ti chamas superar etapas foi en realidade botar unha carreira para non mirar quen eras ti nesa etapa. Porque quizáis iso che explique o que pasa a nivel político en grande. Saudade é un concepto filosófico, humanista, existencialista e político. Filosofía dos afectos, política dos afectos. A forma na que nos colocamos no mundo de cara ás outras persoas é política. Todo o que vemos en grande ten que ver con aquilo que nós somos en pequeniño. Non hai moito que circulaba polo que sexa, non lembro por qué, moitas cousas de Galeano, eu lembrei o de moitas persoas pequenas, en lugares pequenos,
facendo cousas pequenas, poden mudar o mundo. Para ben e para mal. Que eu non sei se isto o dixo Galeano. Para ben ou para mal. As cousas pequenas que ti fas, que perxudican outras persoas, tamén mudan o mundo. A veces para mal. Creo que se me entende. Eu necesito vivir en coherencia, porque eu miro por min. E para mirar por min, o primeiro que fago é mirar para min. E miro quen eu son para as outras persoas, e non quen elas son para min. O que elas deciden ser para min son elas. E podo velo moitas veces de lonxe e dicir: a min non me vales. E logo serei intensa porque a veces digo: non che vou falar nunca máis na vida, porque non quero persoas así de arredor de min. Que radical. Perdón, eu miro por min. E para min. Decido o que eu son para ti. E tamén decido o que fago co que ti és para min. Pero fago eu. Porque nese mirar por si que ten a xente, esquécelle que cando o fan o chou, hai un momento no que iso racha, é cando eu miro por min. Podes facer o que queiras, pero eu tamén. E iso é liberdade. E cando agora che digo, por exemplo, mira, sácate, non te quero na vida nunca máis. Pónteme polo lado de fora da miña vida. Aí acabouseche o mirar por ti. Ese famoso o priorizarte dunha forma superficial é o xente que me aporte. O famoso aporta ou aparta. Mira, xa apartei. Aparto, por Dios. Prosiga no seu camiño e teña coidado ca fenda, que calquer día a vida dache unha hostia nas ventas, que non la vai dar a todo Dios, e caes pola fenda do teu nihilismo. Aí, no teu vacío existencial. En fin.